a única negociación oscura que houve foi entre o señor Martínez e o Partido Popular. E iso está lle claro. Que lle quede claro, Que lle quede claro que é a única. E temos incluso probas. Pode ser que incluso haxe probas. En canto ao pleno de onte, hombre, a mí daríame vergoña, e digo sinceramente, daríame vergoña que hai tres meses o Partido Popular lle ofrezca ao BNG mellorar as súas condicións que tiña no 2011 e que o día de ayer lle esquite. E incluso que se confabule con un, non sei se poderemos considerar tránsfuga, polo menos como queira usted. Eu creo que ten que dar as explicacións de, non sei se pacto con Martínez ou non, o pacto escurantista, eu creo que é o seu con Martínez. Porque, bueno, eu creo que nese aspecto coincide todo, coincide todo. Eu o día anterior falei con Martínez, e o día de ayer coincidiu-me todo. Entón, blanco e en botella,